A Concellería de Turismo organiza un mercado castrexo para esta vindeira fin de semana, os días 12, 13 e 14. A actividade desenvolverase na Rúa Peonil, onde se instalarán postos de animación, artesanía e alimentación. Ademais, instalarase un campamento castrexo, haberá xogos tradicionais e realizaránse tamén bodas celtas, sen esquecer tampouco a animación musical. Ademais de ser un elemento de atracción turística, o que se busca é dinamizar económicamente a vila. Teremos animación, artesanía, alimentación, un campamento castrexo, xogos tradicionais, o que se pretende, como decía, eso, ter dinamización, ofrecer aos visitantes tamén que se empapen un pouco das nosas orixes, do que foi no seu día a cultura castrexa. Este ano considerábanos que era o momento xa de facelo, porque a situación pandémica pois xa mellorou e, bueno, queremos volver ao dinamismo que ten este concello e darlle continuidade a este mercado, porque, bueno, xa no 2019 foi un éxito e, como ben dicía o concelleiro, cada vez que se fai, pois vaise mellorando, e a intención deste goberno local é consolidar este tipo de mercado, porque, como ben dicía el, pois son os nosos oríxenes, non? O mercado estará aberto o venres pola tarde en horario de 6 a 12 da noite, mentres que o sábado e domingo abrirá pola mañá de 11 a 3 e pola tarde de 6 a 12.